Barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Cando dis que sí. E podo falar con produtos de repostaría moi interesantes de todo o mundo sen mover un dedo. É fascinante, Osmar. Pretzels, bolos de centeo, pastéis de nata, de todos os cornechos do planeta. Coñeces persoalmente toda esa xente interesante? Pois non, coñezo-a por teléfono. Pero quedades para xantar e falar de negocios, non? En fin, eu xanto mentres falo por teléfono cos clientes. Daquela nunca falas en persoa cos teus clientes? Non exactamente. Osmar, non será que traballas nunha empresa de telemarketing? É o oficio máis desolador e aburrido que existe. A que si, Stevie? Mira, Lucy, vouche dicir unha cousa. Si, son teleoperador, pero é o mellor choio que pode ter ninguén. Boto o día inteiro relaxado nun ambiente de luxo mentres utilizo a miña avanzada capacidade oratoria para lles vender produtos útiles a persoas que debecen por oír a miña cháchara. Hola, señor. Cortouse. Por casualidade non lle interesará... O que? Perdoe, señor, non sabía que fose o seu teléfono móvil. Non, sinto, non sabía que casase hoxe. Non quero falar con... Pero... Sí, señor. Hola, padre. Seguro que vostede necesita un Vendo produtos que fan moi felices a persoas do mundo enteiro. Por exemplo, cupóns de salóns de bronceado. Programas de branqueo de pan. Quen é pan? E manteño conversas fascinantes con persoas de todos os sitios do mundo. Non! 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 Non. Non! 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 Como ves, non é só un traballo, é unha grande aventura. Perdón, seguimos falando do teu noxento traballo. Stevie, por favor, bótame unha man. Compañeiros, vou ver se me explico. No mundo hai dúas clases de pans, os que non recoñecen as cousas e os que limpan a boca coa gravata. É que estou moi ocupada. Babeco, non te vira aí medio axexando. Un momento, non te coñezo de algo. Sí, son eu, os... Non te coñezo. Agarda un intre. N-O-N... Non! Perdoa, que estaba dicindo? Ai, sí. Vale, é certo, é un centro de chamadas. Pero é o choio máis aquelado que tiven na miña vida. Moita razón tes, só hai que ver os outros choios que tiveches, como aquel de probador de chalecos antibala da ocasión, acordaste? Ei, aquel chaleco de Kevlar paraba 4 de cada 10 balas. O de felpudo de loitadores de sumo. Por última vez, Stevie, todo o mundo valora o que fan os teleoperadores. Non, e 1000 veces non! Estes apampados estanme esgotando a paciencia. Se agora mesmo tivese diante un destes teleoperadores prosma, ridículos, aburridos, preguiceiros e xordos, rompíalle a cara. Fracasados! Quen quero enganar? Teño un choio de pena. Todo o mundo me odia. Iso significa que Josie nunca mirará para min. Sí que mirará para ti, pero non te recoñecerá. Non enterres aínda os teus soños, neno. Mira ao lado da manteiga. Se Xosi non te recoñece, tampouco che poderá romper a cara. Maravilloso! Non. Queres vir á miña casa a ver migallas de paixón? Non. Queres xogar a Angry Bros? Non. Non. Sei que non sabes máis palabras. Non! Ai, mira, ese que sai na tele é o teu curmán, o Rico. Bolo San Nobre ten o prazer de presentar o primeiro libro da estrela de migallas de paixón, a supernova luminiscente Óscar. Ten toda a razón. Comprado o meu fantástico libro. É unha biografía e un libro de axuda, un 2 por 1.
Nel revelo o segredo da vida para os meus lectores afortunados. O que importa de verdade é dicir que sí. Sí á vida, sí ao amor, sí a calquera cousa banal que se nos presente, por moi parva que pareza. Sabedes por qué? Vou volo dicir, porque cando dicimos sí, pásannos cousas maravillosas. Sí, ten razón, Óscar. É o que che fai falta, amigo fareludo. O truco para transformar unha vida miserable como a túa é dicir que sí. Non sei, Stevie, a min soame un pouco... Non é tan difícil, Osmar. Osmar, mira, o libro de dicir que sí, que casualidade. Non entende lo que significa iso, neno. A vida estáche dicindo que sí, é un sinal. Colle ese libro, carpe libros, Osmar. Lembra, o lóstrego nunca cae 2 veces no mesmo lugar. Ou 3 veces. Vale, universo, queres que cambie? Pois cambio. Vou deixar ese fedorento posto de teleoperador para coller a vida polos cornos. O gran panadeiro poño de testemunha. De agora en diante non direi máis que así. Sí! Se sabes dicir sí, o mundo cambia para ti. Derrétense os atrancos e as cousas van moi ben. Se sabes dicir sí, todo vas ter baixo control. Co malo podes acabar coma nun xogo de salón. A fama vas obter e pola alfombra vas poder andar. Un gran xefe serás e as lindas mozas van te rodear. Osmar, se tes pensado cantar, dille sí a unhas leccións. Babeco, non te vira. Non pasa nada. Compre ter sorte para tropezar cunha bomba calórica como a ti. Ei, ti non és... Osmar! O teu veciño do 303. O meu veciño, genial. Por que non me levas a cear a ese restaurante novo que abriron no barrio? Sí! Quero dicir, sí. Ti primeiro, pasteliño de nata. Sí! Sí, por suposto que quero a ampliación de garantía da escumadeira. Anótame. Que? Que foi o que non entendiches? Dixen que sí. Engadir todos os suplementos. Pois sí, sí, sí. Por se non me oiches, sí. Vaya, crees que está de moda contratar todas esas garantías de escumadeiras que ofrecen os teleoperadores? Sí. Sí. Nunca o imaginaría. Teñen ovos revoltos. Queres que os probemos? Sí. Máis chiles, señor. Sí. Podemos probar o chile explosivo. É o noso prato máis caro e picante. Seguro que pode dar conta del, señor. Sí. Máis chiles, señor. Sí. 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 Sí, sí, sí. Sí. Máis chiles, señor. ¡Non! Hola, Curmán, como che vai a vida? Xosi, espera! Sinto! Tanto ten... quen queira que sexas, prefiro estar con el.
Que che sirva de lección, neno. Nunca digas que non dirás que sí. Perdón, sinto. Perdoa, home. Non sabes canto o sinto. Debino imaginar. A culpa é deste condenado libro. Mira, probador de crema de centeo. Non, Non queres ser probador de crema de centeo? son alérxico. Controlador de calidade de trampolins. Teño vertixe. Inspector de bikinis. Non me deixa a religión. Non che vale nada. Levas un mes empantanado dicindo que non a todo. A factura do restaurante deixoutes en un patacón. Te la casan por callada porque non te decides por unha marca de bolsas do lixo. E tes nada menos que 3 escumadeiras coa garantía caducada. Espélete, rapaz. Ou vas a acabar arruinado só e cunha dúcia de escumadeiras. Sei no. Escoita, imos coa derradeira oferta de traballo. Afronta a realidade, non tes outra saída. Non. Ola, chamo para lle ofrecer un maravilloso colorete de manteiga que pode ser seu polo irrisorio prezo de 19,99. Sí, agora que o penso, necesito un colorete de manteiga. Vale, grazas por dedicarme uns minutos. Espere, acaba de dicir que sí. Sí. Se sabes dicir sí, o mundo cambia para ti. Derrétense os atrancos e as cousas van moi ben. Sí! Que era broma. Busca un chollo de verdade, meu.